Pois bueno, supoño que o que cambiou durante estes 4 anos, bueno, moitas cousas, pero digamos que ao principio éramos uns chavales inconscientes, non sabíamos o que facíamos, ou eso creo eu que non sabíamos. E nada, empezamos facendo, pois eso, versións de grupos como Suaves, Platero, vamos, o que ven sendo rock en español. E bueno, tirábamos por aí, tiñamos a Amaro que tocaba o saxofón, e todo iso pobre home metíase por onde podía. A raíz de, bueno, dos anos e tal, pois empezamos a escutar outros grupos, tal. Entonces intentamos que o rollo fora de outra maneira, dicir que en vez de que fora Amaro que se metera así con calzador por onde puidera, pois compoñer un pouco para Amaro, é dicir, para que non fora tan, non sei, tan difícil, que sonara tan brusco todo, entonces nada, pois empezamos a compoñer así. E bueno, a máis deso cambiou moito a incorporación de Martín, ter dous saxofóns ao principio, pois estuvo de puta madre porque facían aí, daba máis forza, máis caña tamén, facían rollos harmónicos que daban de puta madre. Entón supoño que eso, deixámonos de facer versións de grupos de rock en español, que eso, bueno, está ben, pero agora mesmo por non. Empezamos a tirar máis por grupos de punk británico ou americano, como pode ser Ramones ou The Clash, que temos versións deles tamén. Os Rollins, vamos, os clásicos do rock and roll, que tampouco hai tantos. Bueno, hai moitos, pero vos hai poucos. Entonces, pues nada, agora pues estamos un pouco en esa onda de compoñer un pouco para máis que nada por ventos, para que os ventos sexamos protagonistas das cancións. Entonces, pues, eso creo que é o que pudo cambiar destes 4 anos, desde antes hasta agora. Foi un pouco a evolución que fixemos, supoño que será por madurez, ou por insensatez, ou non sei por que foi. O caso é que foi o que cambiou. Nada máis.